quería facerche unha pregunta que é algo que, bueno, nós temos publicado moitas veces algunhas crónicas árabes nas que sempre se fala, non, do territorio cristián como de Galicia, Galicia, ou así máis ou menos pronunciado, non? Eu non sei, debían ser un pouco como Rías Baixas, debían ser Galicia. Claro. Eu creo que aspiraban aí ao principio e dicían Galicia. Claro, e claro, é algo que se ocultou na maior parte das veces, e cando non se oculta é un pouco o que vin que se justifica é que Galicia é unha denominación xeográfica herdada do Imperio Romano como pode ser Hispania, pero que o que existía dentro desa suposta Galicia era o Reino de Asturias e o Reino de León. É un pouco así o que nos chegaba a nós de críticas moitísimas veces cando se fala disto, non? Entón, por que será isto? É certo, non é certo? Sí, pero bueno, mira, tense falado moito das crónicas árabes porque entón é fácil decir eran os árabes que eran moi distintos, incluso se ten dito e escrito que non sabían moita xeografía, fíxate, os árabes que nos pasaron todos os coñecementos tolemaicos, non é que se confundían. Por exemplo, cando decían que Astorga estaban en Galicia ou cosas deste tipo, ou cando describían o mapa, efectivamente, de Galicia, que era o reino da Galaecia, o reino tal. Pero que non só os árabes, é que facemos un percorrido polas crónicas e a documentación europea de toda esa época, do século VIII, IX, X, XI, un percorrido por cronistas, por exemplo, anglosaxóns, por cronistas francos, carolinsios, por cartas que remiten os papas, e tamén lle chaman Galicia, e os reis chamanlle reis dos galegos, por exemplo, reis de Galicia. E reis dos galegos non utiliza un termo xeográfico, non din os reis do noroeste, por exemplo, non din nada deso. Os ser galegos non era unha denominación xeográfica. Entón, non só os árabes, non, é que por toda Europa, ata o século XIV, por exemplo, é que vemos que se lleou a crónica de Froissart, escrita no século XIV, e tamén distingue claramente España de Galicia. España identifica con Castela, e o reino de Castela o identifica con España, pero Galicia a trata como algo peculiar, con nome propio, e é Galicia. O distingue perfectamente. Pero é máis, é que a propia documentación que podemos chamar galaico-astur-leonesa define todo este espazo políticamente como galego e define a reis como o propio Afonso VI, por exemplo, como reis de Galicia e de España, por exemplo, e chama reis galegos. O sea que non é únicamente unha denominación xeográfica dos árabes. Vamos a ver, claro, podemos chamarlle xeopolítica, claro que está falando dun espazo xeográfico. Os que din que pode ser como algo como Hispania, trabúcanse totalmente, porque Hispania foi, eu creo que ata tempos moi tardíos, pois a mellor ata o século XVII, foi unha referencia exclusivamente xeográfica. Xeográfica. É dicir, os romanos decían Hispania como nós podemos decir Península Ibérica. Nin máis nin menos. Non tiña entidade política. A entidade política romana é a provincia. E a pesar de que hai incluso historiadores sesudos que nos falan e nos repiten la provincia romana de Hispania, hai un pequeno problema, e non existiu nunca. Nunca hubo unha provincia romana de Hispania. Hai que preguntar cal era a capital. Non hubo. É dicir, no territorio xeográfico chamado Hispania, Península Ibérica, como podemos decir Escandinavia, por exemplo, no territorio xeográfico de Hispania había 5 provincias. A Galaecia, Lusitania, Bética, Tarraconense, Cartaginense, e no territorio xeográfico da Galia tamén había varias provincias tamén. É dicir, que Galicia sí que era unha entidade política para os romanos, non xeográfica. Porque realmente o territorio da Galaecia non ten coherencia xeográfica. Que coherencia xeográfica pode ter a meseta de Burgos, Colunia, convento cluniense, que coherencia xeográfica pode ter con Braga ou con Plicantium. A Península Ibérica sí que tiña o feito de ser unha península.
claro. Claro. Pero non é un concepto xeográfico. Bética non era un concepto xeográfico, nin Lusitania. Entón, non hai comparación posible. Galicia tivo, desde época romana, un contido indiscutiblemente político. E xusto preguntan aquí, relacionado con iso, por que Al-Ándalus era Hispania, se Hispania era un concepto xeográfico. Claro, vamos a ver, efectivamente, o Imperio Árabe, o territorio árabe, vaise estender con diversas circunscripcións que non son independentes e que están en diversos lugares xeográficos. Entón, o territorio do Imperio Musulmán que estaba na península era para eles o territorio que estaba en Hispania, non había dúbida ninguna. Como tamén os bizantinos, cando posuíron Andalucía e parte, en fin, Levantina, do sur de Portugal, do Algarve, tamén a ese territorio dicían que estaba en Hispania, e non se equivocaban, estaba en Hispania, pero políticamente era o Imperio Bizantino. E para os árabes pasaba exactamente igual. E despois, non sei por que motivo, mellor probablemente por eso, aínda que ao principio lle chamaron Hispania ao territorio que eles ocuparon, os musulmáns, o Islam, o territorio islámico, se chamou Hispania, rapidamente lle pasaron al Ándalus. Claro. Ora, eles, o territorio musulmán de Al-Ándalus vai a ser o territorio musulmán que hai nun espazo xeográfico que é Hispania. En Hispania, claro. Non hai confusión, non hai confusión.